As novas tecnoloxías son unha ferramenta aliada no desenvolvemento ou consolidación dun proxecto empresarial, co obxectivo de contribuir a que as empresas da comarca conecten mellor cos seus potenciais clientes. A Mancomunidade do Salnés impulsou hoxe unha xornada formativa centrada nas estratexias para mellorar as vendas no mundo digital. A unión fai a forza e o Salnés aproveita as sinerxias de diferentes sectores para apoiarse e dar visibilidade a todas as empresas que o integran. Por este motivo, hoxe, para avanzar en esta digitalización das nosas empresas e servicios e para ampliar estes coñecementos, con estes grandes expertos que nos acompañarán durante as xornadas, presentamos as mesmas. Na xornada participaron os expertos Domènec Biosca, Susana Martínez e Natalia Mequieira. A acción acubíllase baixo paraugas de Salnés Click, unha plataforma que serve de escaparate e que permite tamén as compras online. Entonces, nós estamos potenciando o comercio local desas dúas maneiras. E a maiores integramos moitísima máis oferta de produtos e de servicios. Por unha parte, integramos o sector da hostelería con un sistema moi interesante de búsqueda de receitas tradicionais dentro da nosa comarca. Temos tamén toda a oferta de servicios profesionais e un apartado concreto de servicios ou actividades turísticas. Na inauguración da xornada estivo tamén presente o Clúster de Turismo de Galicia. O seu presidente lembrou que comercio e turismo van sempre da man. Cesario Pardal reivindicou a importancia das empresas turísticas como locomotora doutros moitos sectores e o valor para os empresarios de accións formativas como a de hoxe. Ferramentas como esta, Ramón, pois axudan a que o turismo siga medrando, o comercio siga medrando. Vemos como esta pandemia pois trastocou todos os planes de todos os sectores, pero vemos como o turismo é o motor principal. Se non hai hostelería, se non hai restauración, o comercio tamén queda bastante tocado. Na xornada analizouse, por exemplo, os tipos de cliente e a importancia do digital en época de pandemia e despois dela ou o poder das redes sociais. As charlas vanse publicar en breve na plataforma Salnés Click.